Mirade como veño. Veño vestida de calquera maneira. Que por que veño vestida de calquera maneira? Pois porque podo. Porque teño dereito a vestirme como me dé a gana. Veño sin peinar. Sí. Que por que veño sin peinar? Pois porque teño dereito a peinarme ou non peinarme se me dá a gana. Veño ca cara lavada, iso sí. Por qué? Claro, porque teño dereito a lavar a cara ou non lavar a cara se me dá a gana. Hasta veño co bigote sin depilar, oes. Por qué? Porque os pelos son meus e teño dereito a deixalos medrar ou quitalos se me dá a gana. Sabedes que? Tamén veño sin vacunar. Porque me dá a gana? Non. Porque aínda non me chamaron. E non veu este señor que di que pretende gobernarnos a obligarme cun látigo a vacunarme ou se non pagar, non sei, entre 1.000, 6.000 ou 60.000, eu que sei. Mire, señor Feijóo, por decir algo de señor, eu non me suelo dirigir a usté así por este medio. Pero a mí gustábame preguntarlle, usté non se aburre? Non sei, non ten nada máis que facer. Vostede non pedía hai uns meses ao Goberno Central que tiña que organizar unha cousa ordenada para todas as comunidades. Pois o Goberno Central, sin ir máis lonxe, o Ministerio de Sanidade, dixo que a vacuna non debía de ser obligatoria. Vostede que está aquí. Está por joder? Ou que? Sabe o que lle dixo? Eu este mensaje se lo podía dar en castellano, que yo ya sé que allá por esas zonas donde usted vive se habla mucho el castellano, pero ¿sabe qué? Fajo en gallego, por qué? Porque teño dereito e porque me dá a gana. Bien. Dito isto, con toda esta educancia que Dios me dou, díjolle que se revise así un pouquiño os dereitos humanos. Non sei, sabe o que son, é unha carta que hai escrita por aí por algún sitio, que sei. Ha de ter unha copia nalgún sitio da súa oficina ou do seu ordenador, senón en internet ha de estar. Senón, como ten tanta xente axudándolle, pois que lle axuden a buscala e que lle lean un pouco. Así antes de ir a dormir. A ver se cando se desperte se acha coa mente un pouco máis aberta. Acha do verbo achar, non é substantivo. A ver se vai agora... Non sei, dixo, porque como do idioma o levo así regular. Ala, sabe o que lle dixo? Que vaya ben, que boa falta fai, vacunada e sin vacunar.